Moitas grazas. Bueno, en primeiro lugar, quería agradecer á organización todo o esforzo levado a cabo para levar a cabo o encontro. A modo de introducción, eu son José Manuel, pertenzo ao Departamento de Economía Aplicada da Universidade e ao Grupo de Investigación ICEDE. E hoxe veño vos a falar dunha experiencia que tivemos no seno do desenvolvemento dun proxecto de investigación que fixemos xunto ao Banco Iberoamericano de Desenvolvemento, que tiña como fin avaliar o impacto dunha política pública, como é a compra pública de innovación, en varios países de Latinoamérica. A experiencia e a presentación non a centrei tanto na compra pública de innovación, senón máis ben na avaliación de compras públicas, de políticas públicas, xa que o procedimento é similar ou idéntico ao que fixemos nós. Antes de comezar, explicarvos un pouco que é a compra pública de innovación, pois se algún non está familiarizado. Basicamente, a compra pública de innovación é un contrato entre o sector público e unha empresa na que o sector público comprométese a comprar un ben ou adquirir un servizo a cambio de que a empresa innove para devolverlles un ben ou un servizo novo ou significativamente mellorado que non existía antes. Desta forma, a empresa está obligada por este contrato a levar a cabo actividades de I+D+I. Unha vez dito isto, a presentación dividina en tres grandes apartados. Primeiro, unha introducción, falando un pouco da metodoloxía, dos usos que se suele dar. En segundo lugar, un apartado máis grande, no que empezaremos falando da metodoloxía para a variación de políticas públicas, e logo entraremos xa máis en detalle no noso caso, concretamente na variación da compra pública de innovación en Colombia. E finalmente exporei unhas breves conclusións de un pouco de toda a experiencia que tivemos de cara a que se teñan en conta. Comezando coa introducción, cabe sinalar que o matching é unha metodoloxía cuantitativa que se desenvolveu principalmente nas últimas 3 décadas. Principalmente iniciouse no campo da farmacoloxía, das ciencias da saúde, máis ben. E que tamén é coñecida polos seus nomes en galego ou en castelán como emparellamento ou pareo. O obxectivo final do matching principal é igualar ou equilibrar a distribución das covariables entre os grupos de tratamento e control, que logo veremos máis en concreto a que nos referimos con isto, para pasar de unha mostra que non é aleatoria a unha mostra que segue sen selo, pero que ten as características dunha mostra aleatoria. Os usos do matching principalmente abordan estudos para a estimación de efectos causais, aínda que tamén nos últimos anos estáse utilizando para a estimación de efectos non causais. Concretamente, aquí expuxen dous exemplos, un de efecto causal, de estimación de efectos causais e outro de efectos non causais. Un exemplo de efectos causais sería o efecto do tabaco na esperanza de vida, un feito que ao leválo a cabo ten un efecto na poboación que estamos estudando. En cambio, os efectos non causais poden ser, por exemplo, o estudo das desigualdades de xénero. Para levar a cabo os dous estudos fai falta uns pasos comuns, como é ter unha variable dicotómica, como veremos logo, que sexa a variable de tratamento, que divida o grupo entre os individuos con tratamento, fumadores, por exemplo, e os individuos sen tratamento, de control, os non fumadores. Logo necesitamos que ambos grupos, tratamento e control, sexan similares para facer que a única diferencia existente sexa o propio tratamento. Para isto necesitamos que as covariables, que son os aspectos relevantes a hora de explicar por que un individuo pertence ao grupo de tratamento ou pertence ao grupo de control, sexan iguais. Unha vez levado a cabo o matching, conseguimos isto, que os dos grupos estén balanceados. Isto nos permite dicir que a diferencia entre ambos grupos ven dada por efecto do tratamento, se o matching está ben feito. Pasando xa ao segundo apartado, aquí resumín un pouco os 5 grandes pasos que hai que levar a cabo a hora de avaliar unha política pública con matching. Vendos así máis detido cada un. O primeiro sería identificar a variable de tratamento. No noso caso, a existencia dun contrato de CPI na empresa. Esa variable debe ser binomial, é dicir, valor 1 se tivo o contrato, valor 0 se non activo. E isto é importante, debemos ter en conta se existen outros posibles tratamentos alternativos que colisionen co noso tratamento. Neste caso, por exemplo, unha empresa pode ter un contrato público de innovación, pero tamén pode ter unha subvención de apoio en I+D, algo que é distinto, porque unha cousa é un contrato e outra cousa é unha financiación externa. Pero ambas as dúas terán resultados nas variables que logo analizaremos
o impacto, por lo tanto, deberá ser tido en conta. Unha vez sepamos ou teñamos consciencia desa existencia de tratamentos alternativos, tenemos que ver se podemos excluir as variables que teñen ese tratamento, a todas as empresas que teñen ese tratamento alternativo, co fin de comparar só empresas que só teñan o noso tratamento coas que non teñan nada, ou se pola contra, se isto non é posible porque temos poucas observacións, buscar alternativas. O seguinte punto é a selección das covariables a incluir no modelo. Neste sentido, o que nos di a literatura é que debemos incluir todas as covariables que sexan relevantes a hora de explicar por que unha empresa tivo o tratamento ou non o tivo. É que sempre é mellor incluir máis variables que menos. É dicir, non pasa nada por incluir variables que non teñan significatividade no modelo econométrico que postulemos, pero sí é moi importante non deixarse ningunha fora. Por lo tanto, non pasa nada por poñer demais. Ademais, se hai tratamentos alternativos, como dixemos antes, será necesario incluir unha covariable dicotómica que explique se un individuo, sexa do grupo de tratamento de control, tivo ese tratamento alternativo. Para isto, como en todo na ciencia, é importante basearse na literatura existente e no que observemos nos seguintes pasos que levemos a cabo. O seguinte paso a seguir é a selección da distancia. A distancia é unha medida da similitude entre os individuos, neste caso entre as empresas. No matching, en xeral, utilizanse estas 4. A primeira a distancia exacta, a segunda de Mahalanobis, logo está a propensity score e a linear propensity score. Normalmente, en ciencias sociais, centrámonos sempre nas dúas últimas, xa que as dúas primeiras normalmente non son coñecidas. Para calcular a propensity score, o normal é levar a cabo un modelo que relaciona unha variable binaria, neste caso a compra pública e innovación, coas covariables relevantes que seleccionamos no paso anterior. No modelo que fagamos para medir a distancia entre os individuos, para estimala, mellor dito, aplica o que dixen antes, máis variables que menos, e o importante non é que o modelo sexa explicativo nin que teña un bo axusto, o importante é que as variables logo do matching estén equilibradas. Unha vez levado a cabo este paso, o seguinte paso é seleccionar a metodoloxía de pareo ou de emparellamento que vamos a empregar. En xeral, podemos dicir que hai dous grandes grupos. O primeiro é o veciño máis cercano, aí o vedes en inglés Nearest Neighbor Matching, e o segundo son os grupos que se suelen coñecer como compoderacións, o que se compoñen de subclasificación, full matching e weighting. No noso caso, seleccionamos a primeira, porque en xeral é o máis utilizado e o máis sinxelo de empregar, pero, isto hai que ver en función do que estamos estudando e de que a opción se adapta mellor ao noso estudo. Agora chegamos xa á parte de R. Basicamente, aquí quixen recoller un pouco os principais recursos que temos en R para levar a cabo matching. Nese artigo que vedes de Stuart do 2010, teñen unha páxina web que continuamente están actualizando todos os recursos disponibles para facer matching, tanto en R como en SPSS, SAS ou outros software de análise de datos ou linguaxes de programación. Nós, concretamente, despois de avaliar todas esas que vedes aí, decidimos utilizar a librería Matchit, que foi desenvolvida nese artigo que vedes aí referenciado, e que ten varias vantaxes, como poder emplegar unha gran cantidade de metodoloxías, as tres das distancias que existen, e permite obter gráficos para medir o balance antes e despois do matching, algunhas funcións adicionais que aí puxen as máis importantes, pero non me vou deter porque son moitísimas e botaríamos aquí a tarde. Unha vez temos decidido isto, é a hora de levar a cabo o matching. Aquí puxen a ecuación para estimar a distancia que empregamos. Como vedes, son un número considerable de variables, e logo a orde para levar a cabo o matching co veciño máis cercano, poñendo un ratio. Non vou pararme moito nisto porque tampouco é moi relevante, pero hai que ver no seu momento que é o que máis nos interesa para obter o equilibrio. Logo, para medir se o equilibrio está ben, seguimos as medidas de equilibrio que propoñen eses autores do Guerzoni e Ratieri do 2015, que son os sesgos medios estandarizados, o pseudo R cadrado, o test de verosimilitude e unha análise gráfica máis sinxela. Estos serían os sesgos medios estandarizados, que veñen sendo a diferencia entre o grupo de tratamento de control dividido por la desviación típica do grupo de control.
Como vedes, en color azul estarían os sesgos antes do matching. Como vedes, as columnas son moito máis grandes que as moradas, que son despois do matching, o que fala de que este proceso levou a obtención de dos grupos moito máis equilibrados do que estaban antes, e que, en xeral, ningunha das columnas moradas é destacable, polo que podemos dicir que o modelo tivo un bo equilibrio. O normal é buscar un sesgo estandarizado entre o 3 e o 5%. Aquí temos outras medidas que acompañan para analizar o equilibrio. O primeiro que podemos ver é que non perdemos individuos tratados, é dicir, o matching non descartou ningún deles porque non teña ningunha parella boa de control, pero é que sí descartamos un número considerable de empresas que non se adaptan ás características das que sí teñen CPI. Concretamente, pasamos de algo máis de 16.000 a algo máis de 4.000. Aínda así, sigue sendo unha mostra de control bastante grande. O pseudo-recadrado, o que nos dix, ao igual que os test de verosimilitude son complementarios, é que o modelo antes do matching tiña unha capacidade explicativa moito maior a hora de explicar por que unha empresa tiña CPI, algo que logo do matching non pasa, o que nos fala de que as mostras están ben equilibradas. E por último xa, o análise gráfico, como podes observar, son unhas gráficas de densidade. Podedes observar como despois do matching as gráficas son moito máis similares entre os grupos de tratamento e control que antes. Desta forma, unha vez temos feito o matching e temos os grupos de tratamento e control balanceado, podemos dicir que a diferencia entre a existencia de dúas variables, entre as dúas variables no grupo de tratamento e control, se debe ao efecto da política. Aquí, os puxen a táboa que empregamos para recoller os resultados. Na columna do medio vedes o impacto como a diferencia porcentual, e na última, que tamén é relevante, que as diferencias son significativas utilizando o test T ou U segundo se cumplen os presupostos de partida do test T. Desta forma, para concluir xa, cabe resaltar tres aspectos. O primeiro é que a compra pública de innovación parece ter efecto significativo nas variables de resultados analizadas dunha forma similar ao que recolle a literatura existente, o que fala de que a nosa análise está correcta, que o matching se amosa como unha boa metodoloxía para estudar estes aspectos, é dicir, o impacto de políticas públicas, e que R, máis concretamente a librería Matchit, é unha ferramenta moi útil para aplicar esta metodoloxía neste contexto. Con isto, moitas grazas. Estas son as principais referencias que fun dicindo ao largo do texto, pois se vos interesan. Se queredes facer calquera pregunta ou poñervos en contacto comigo, esa é a miña dirección de correo. Grazas. Que tal? Sí. Que pareceume que as variables que estabas utilizando, algunhas eran categóricas e outras eran continuas. Sí. Entonces, preguntábame por que distancia utilizas ou que distancia recomendas para facer o matching, porque sí, as que mostrastes ou eran para continuas ou, Non, en principio a distancia, a propensity score normalmente estímase cun modelo Probit ou un modelo Logit. Entón, tío, ao final o que sacas é o valor que se lle asigna utilizando esas covariables a cada individuo. O que sí, isto xa é case unha observación, o bo de, por exemplo, unha das ventaxas desta librería é que che permite combinar dúas distancias. Concretamente, permíteche utilizar a propensity score e, aparte, en certas variables que sexan do teu interese, podes utilizar a distancia exacta. Nos non o fixemos porque había certas reticencias a incluir esta novidade nos estudios de CPI por parte de xente que consideraba que a lo mellor non era unha boa idea, e seguimos o que indicaba a literatura. Pero eu, persoalmente, o que aconsellaría é que se tes unha variable dicotómica importante, como pode ser que unha empresa teña departamento de I+D, que é clave, que nesa variable se utilice a distancia exacta, e para o resto a Logit ou a Probit, ou, a que mellor se adapte aos datos. Non sei se está ben respondido. Grazas pola pregunta. ¿Alguna pregunta o comentario más? Bueno, pues agradecemos de nuevo a José Manuel. Gracias.